A vida política en Cabo Verde semella discorrer por décadas, non? Nos anos 80 o liderado político correspondeu ao PAISD, o Partido Africano pola Independencia de Cabo Verde, que viña exercendo o poder dende que o arquipélago accedera á independencia trala Revolución dos Carabeis o 25 de abril de 1974 en Portugal. Nos anos 90, tras as primeiras eleccións multipartidistas, este liderado correspondeu ao liberal MPD, o Movemento pela Democracia. Sen embargo, nas eleccións da primeira década do século XXI, o PAISD recuperou o liderado político que agora, na segunda década do século XXI, pasa novamente a mans do MPD. Este é, digamos, a cronoloxía histórica da evolución política no arquipélago de Cabo Verde e resultado das eleccións presidenciais de 2011 recentemente celebradas, non? E que de alguma maneira viñeron a poñer fin a ese mandato que Pedro Pires iniciou no ano 2001, dado que non podía aspirar a un terceiro mandato por imperativo constitucional. Compre lembrar que xa no ano 2006 a súa victoria foi moi asustada e por unha moi pequena diferencia de 12 votos, non? As presidenciais celebradas a finais de agosto, na segunda volta, a verdade é que parecían en certa medida cantadas, non? Na medida en que nas legislativas de febreiro pasado o PAISD obtivera o 51% dos votos emitidos e, sen embargo, saltou a sorpresa, non? Na primeira volta, celebrada o 7 de agosto, Jorge Fonseca, do MPD, acadou o 37% dos votos, mentres que Manuel Sousa, do PAISD, obtivo o 32%, de alguma maneira facéndose sentir a división nas filas do PAISD trala saída de Arístides Lima, expresidente do Parlamento, disconforme co proceso de nomeamento do candidato Manuel Sousa. Na segunda volta, celebrada o 21 de agosto, Fonseca acadou o 54% dos votos, mentres que Sousa obtivo case o 46%. Non? A participación electoral, ademais, nesta segunda rolda, subiu máis de 6 puntos, pasando do 40 ao 46,8%. Vistos estes resultados, compre destacar en primeiro lugar a estabilidade e tamén o que é o propio mecanismo da alternancia como elementos definidores do sistema político caboverdiano que se presenta como un dos máis sólidos do continente africano. Os principais desafíos que deberá afrontar Fonseca a partir de agora teñen que ver, en primeiro lugar, no eido político coa habitación, con un parlamento sen maiorías absolutas e donde, ademais, a oposición do PAISD é a primeira forza, con un número de diputados maior do que corresponde ao oficialista MPD. E, por outra banda, indudablemente, a xestión económica nun contexto de crise internacional que ten un impacto moi importante en todas as economías e moi significadamente nas economías africanas, sen perder de vista a cohesión social, sobre todo na loita contra a reducción da pobreza, nun momento onde en práctica totalidade dos países do mundo os axustes na economía exixen como prezo importantes recortes no eido social, onde precisamente Cabo Verde non pode experimentar retroceso algún. Por outra banda, cabe significar no que respecta a Galicia, recordar unha vez máis que temos moitas oportunidades en Cabo Verde que merecen ser exploradas, perseverando nun impulso iniciado xa hai varios anos e que ten diferentes frontes no ámbito cultural, no ámbito social, no ámbito económico, pero tamén no ámbito político e que Galicia debería de impulsar con maior acerto e con maior compromiso.